Me llamo Lucía Neiros Vázquez y padezco trastorno bipolar o maníaco depresivo, diagnosticado en 2005, con conciencia en 2008 y padeciéndolo desde 1999. Ahora voy a pedir una opinión de alguien que me conoce perfectamente. ¿Qué es el trastorno bipolar? ¿Qué otro trastorno bipolar? Es una cosa que es mala, pero es buena. Porque si vas, estás controlada, tómalo las pastillas que te mandan, estás perfecta. Lo que pasa es que hay que ser muy consciente en saberse curar, y tener fe, es decir, yo quiero ser una persona normal. ¿Cuántos hay que están sin brazos y sin pernas? Fan cursos de natación, fan cursos de vivir en sillas de ruedas por ahí, como viñeron xa buscando foi do ano santo. Eso sí que é tristeza, pero o de estar ben, tes unha enfermedade á cabeza, pero controlada, estás normal. Sempre hai que mirar... Canto tempo levo ben? Pois, eu non sei xa cantos anos son. 2008. Desde 2008. Estás moi ben. Ahora que hai veces que di que nunca tomas pastillas para que se acabaran con nós, pero non, nós dicimos todo por ben. Porque queremos que seas unha rapaza, formal, tranquila, nada de beber alcohol, nada de fazer tonterías que fai outra xente. A ti non te importa a outra xente, ti cóidate ti. Cada un para si vale un raio que o parte. E onde estive no 2008? Estuve xa ingresada porque... Nun hospital? Subías arriba hasta a chimenea, non dabas ben xau. Nun hospital que? Nun hospital psiquiátrico de Tolos. De Conxo. De Conxo. E claro, foi moi triste para ela, mas para os demais. Porque ir ali non era ver cousas moi boas. Pero, gracias a Dios, tuvo pouco tempo, estuvo moi ben cuidada e fixo moito caso porque ten medo a ter que volver. E por iso ten que tomar ben un medicamento e saber o que ten que facer porque ten 29 anos 30. Ou 30 xa e vai sendo horas de que lle viña o sentido como é debido. Porque nós todo o que lle queremos é o ben para ela. Eu, agora xa pouco máis pode ser porque poucos máis anos podo votar. Pero que sepa que súa abuela sempre lle daba bons consellos. Nunca lle dei manos. Non andar por diante de noite a alta noite, porque veñen tres ou catro bandidos, dancho alto, metente nun coche, van contigo, fan de ti un pandeiro, como se están vendo moitos cuadros que non apareceron máis, como ese desgraciado dese pai que queimou os fillos que ainda ahora andan dicindo que os osos non pertenecen, que si tal, que si cual. Onde van comeunos? O que lle fixo. E se eu cortabas pola mitad e botabas ao lume. E ti como viviches o do hospital? O do hospital, pois, a trancas e barrancas. Como sabía que iba para ver se se poñía ben e ver se se realizaba, pois, conformeime. E agora, pois, estou tranquila, porque veixo que tomas pastillas, está normal, como calcara persoa. Estou hinchada? Hinchada, sí, ten que comer moitas veces, porque, claro, se dalle moita fame. Pero, bueno, pois hai moita xente que está moi gorda e ao mellor non ten ninguna enfermedade, ao mellor tamén a ten, e máis non se sabe, claro. Porque canta xente hai enferma pola calle, que ao mellor non sabe ela que está enferma ou que non se coida, porque todo está visto e comprobado. E como queres que te recordemos o día de mañán? Pois como era, non máis como era, unha payasa, facendo payaso moitas veces, facendo che casa a ti, ponte de aquí, ponte de ali, vístete de aquí, vístete de... acerto calcara cousa. Porque eu xa vivín a miña vida a trancas e barrancas, tuve un home, Dios lle perdone, que era moi bo, pero sempre me dicía, ti viva a tua vida a tua maneira, e eu viva a miña, porque ele chegaba dun sitio, iba para outro, e claro, estábamos xuntos á noite, e máis, despois traballar moitísimo, botar trigo, sejar trigo, botar millo, coller o millo, botar patacas, coller patacas, era a vida que había antes. Dos labradores, ahora o labrador, por exemplo, ten moita maquinaria para traballar, pero daquela todo era a base de traballar ali duro. E como me poñía eu cando estaba enferma? Agresiva, non é que te viñeras a xente, pero que la cabrabas, que non sei que, non sei canto. Discutía moito, non? Sufría, escribeu unha chispa de papeles que non sei o que poñían, xa os tiramos todos. Fadía, non que sei, mil cousas de buxos. Bueno, foi pouco tempo, que a verdad, non dou tempo para fazer moitas máis cousas. No hospital? Sí, foi no hospital. Canto foi? Un mes e medio? Mes e medio. Non sei se foi máis ou non. Pero chamou ela cando estaba na casa, tuvo unha discusión con o hermano, chamou ela á policía, e veu a policía e dicía, ai, que sorte, ainda nunca fui neste coche.
na ambulancia. Na ambulancia. E nós todos preocupados, e ele iba toda tranquila, porque claro, como estaba subida lá arriba as luna... Como se chama? Iba... Como se chaman as fases? Fase de euforia? Fase euforia, fase... Depresiva. Depresiva. Sí, porque xa sabemos o que é. Se a cabeza non funciona, non funciona nada. Claro. Iso é normal. Bueno, moitas gracias, señora Felicidade. Moitas vale. Gracias. E ti atende ben ao que che din, que che quede grabado. Un biquiño. Gracias. Se me salió de aquí, que se me va aquí, me canto tiempo.